Ola, que tal, señoras e señores? Benvidas e benvidos a este espazo informativo da Televisión Municipal no que lles imos dar conta da actualidade acontecida ao longo desta última semana no Concello das Pontes e a súa área de influencia. Hoxe é venres 24 de xaneiro de 2025 e comezamos con esa valoración que facían dende o Concello das Pontes dos bos datos de desemprego do ano 2024 no noso Concello. As Pontes pechou o exercicio de 2024 a cola do desemprego das comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal. Así o reflicten os últimos datos publicados pola Xunta de Galicia, en os que as Pontes pechaba 2024 con 306 parados, o que deixa a nosa vila como o terceiro concello con menos desempregados nas comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal. Ante estas cifras, o propio alcalde das Pontes salientaba a notable baixa que experimentou o desemprego no municipio ao longo de todo o ano, o que supón a día de hoxe tan só un 3,1% da poboación total do concello. Segundo Valentín González Formoso, estes datos tan positivos teñen como orixe a aposta tanto de empresas locais como de novos proxectos por afincarse nas Pontes e deu conta de que a día de hoxe os polígonos industriais do municipio están a 90% de funcionamento. En relación á disposición de chan industrial, o primeiro edil explicou que se pedirá colaboración ao Estado e á Xunta para promover precisamente chan industrial na zona do Aparral e así dar cobertura a máis proxectos industriais xeradores de emprego, o que tamén hai que sumar o chan que quede libre cando rematen os traballos de desmantelamento de Endesa. Finalmente, González Formoso apuntou que dende o Executivo Municipal confían en que ao longo deste ano se vayan consolidando iniciativas de industria pesada expostas para as Pontes e que se están a proxectar que permitirán mellorar as cifras de emprego no municipio. E seguimos falando de temas que preocupan a veciñanza. Se antes comentábamos os datos de desemprego, agora falamos de vivenda porque este pasado xoves celebrábase unha xornada informativa no Concello das Pontes en referencia ás axudas autonómicas para o acceso á vivenda. O Concello das Pontes deu a coñecer onte na Casa do Peso, coa colabora do Instituto Galego de Vivenda Solo, o programa de axudas autonómicas Vivendas Vivas. Unha iniciativa que busca que aqueles propietarios con vivendas baleiras se animen a sacalas ao mercado do alugueiro, ofrecéndolles as máximas garantías, tanto xurídicas como ante unha situación de impago dos inquilinos. O alcalde das Pontes, xunto coa propia secretaria do Instituto Galego de Vivenda Solo, presentaron dúas das liñas que inclúe este programa, o citado rexistro de vivendas en alugueiro e tamén unha axuda para a rehabilitación das vivendas máis antigas. E que en verbas do propio Valentín González Formoso, ese é o principal problema da nosa vila, contar con moitos pisos baleiros, pero que non son atractivos para acoller inquilinos, o que non permite afianzar poboación. Para nós é importante, se queremos que a poboación medre, que resolvamos, lógicamente, o problema de vivenda que temos. Non se trata de construir máis vivendas cando temos un 25% das baleiras. É certo que as condicións das mesmas, sabemos que as Pontes foi un pobo de aluvión, urbanísticamente falando, sabemos que durante décadas ese aluguer estaba moi destinado a población estacional, que tiña que ver coas reparacións da central, que tiña que ver coas campañas de verán da mina, en moitos casos de xente que traballou aquí, viveu aquí mentres traballou e despois volveu á súa vila de cidade de procedencia e ten aquí o seu piso nun poboado ou nunha rúa das Pontes, pero ten sin actualizar, require de modernizar para, digamos, poder facer unha oferta tamén digna. Non se trata só de alugar sin máis, sino que teñamos un parque de vivendas digno, onde a xente poda estar vivendo dignamente, non pensando en cambiar de vila canto antes mellor. Non temos esa problemática. Neste senso, González Formoso adiantou que a intención do Executivo local é adherirse como axente colaborador do Programa Autonómico de Vivenda Baleira para xestionar esas propiedades privadas que os arrendatarios queren alugar pero que non o fan por medo a ocupacións, impagos ou destrozos das súas vivendas. Precisamente, no Instituto Galego de Vivenda Solo presentaron o seu programa de alugueiro de vivenda privada, un rexistro ao que calquer propietario privado se pode adherir para facilitar a busca de inquilinos e que se completa cun respaldo xurídico, un seguro multirrisco de impagos e tamén outro para reparacións e todo isto con cargo á Xunta de Galicia. A esta opción se suma o programa Realuga, con axudas para a reparación e modernización das vivendas privadas para alugueiro, con contías que van dos 3.000 aos 8.000 euros e do que tamén deu conta a Secretaria Xeral do IBUS. Por suposto, o público presente tamén tivo a oportunidade de ampliar información sobre estes dous programas e de solventar as dúbidas sobre o proceso de alugueiro, a quen vai dirixido ou a súa compatibilidade con outro tipo de achegas públicas. E en canto á actualidade municipal, o Departamento de Benestar Social retoma, despois das vacacións de Nadal, a súa actividade de espazo en familia.
A Concellería de Benestar Social vai retomar o vindeiro luns as charlas abertas do seu ciclo educativo Espazo en Familia. Coa chegada do novo ano, o departamento que dirixe Tania Pardo volvía a poñer en marcha as súas sesións grupais e individuais, ademais das actividades nos centros educativos de primaria e secundaria. Un listado de actividades que agora se completa co regreso das sesións mensuais temáticas. Así as cousas, o día 27, ás 6 da tarde, como é habitual no soto da Casa do Peso, vaise ofrecer unha charla aberta que levará por título Autocuidados en Familia fortalecendo o benestar. Esta convocatoria versará sobre a necesidade de atención e cuidados que precisa cada un dos integrantes do entorno familiar, tanto os pais e nais como as propias crianzas, dando a coñecer actividades, pautas e liñas de actuación para fomentar o benestar integral das familias. É que ben sabido que ás veces lograr o equilibrio entre o traballo, o cuidado dos fillos e o espazo para o lecer e o ocio persoal é moi complicado, o que pode dar lugar a situacións de tensión e estrés no núcleo familiar. Da man desta actividade, as persoas participantes poderán tomar boa nota dos sinais que indican que a situación emocional dos membros dunha familia non é axeitada e atallar esta problemática, ademais de aprender dinámicas que permitan ter unha convivencia feliz, lonxe de conflitos e con armonía entre obrigas, estrés e desfrute. Como é habitual, malia que a participación é totalmente gratuita, é preciso anotarse previamente nas oficinas do Departamento de Benestar Social ou ben nas redes sociais do Concello das Pontes, mediante o código QR que podemos atopar nas mesmas. E xa de cara aos vindeiros días teremos na nosa vila un visitante ilustre, xa que recibiremos o expresidente de Cantabria, Miguel Ángel Revilla. O expresidente de Cantabria, Miguel Ángel Revilla, vai visitar a vindeira semana a nosa vila. O político cántabro estará nas Pontes o día 29, o abeiro do foro sobre o futuro do rural que está a organizar La Voz de Galicia en colabora coas fundacións Juana de Vega e Eduardo Pondal. Revilla estará no Auditorio Municipal a Lobi, onde presentará o seu último libro, Por que pasa lo que pasa, e onde recolle as súas opinións sobre a situación política actual. A Semade tamén vai participar nun debate posterior e no que vai estar acompañado polo alcalde das Pontes e presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, e polo presidente da Fundación Museo Monte Caxado, Xosé María López Ferro. A convocatoria arrincará ás 7 da tarde con entrada libre ata completar aforo. E aínda a estas alturas do ano temos que falar de Nadal, porque a Asociación de Comerciantes, Empresarios e Hostaleiros, COEMPO, entregaba esta semana os seus premios do concurso de decoración de Nadal. A Concellería de Turismo e a Asociación Coempo volvían premiar a creatividade e orixinalidade daqueles veciños e veciñas que plasmaron nos seus fogares o espírito das festas do Nadal coas súas decoracións. Así as cousas, o pasado venres dábanse a coñecer os nomes dos gañadores e gañadoras do certame 2024 de decoración de Nadal, en o que se repartiron preto de 3.500 euros en premios. O acto, que tivo a Casa do Peso como escenario, contou coa presenza da edil Elena López, que acompañou os membros da directiva de Coempo nun evento no que tamén participaba o xurado deste concurso, composto por Jacobo do Canto, de Casa Candelaria, Gema García de Maige e tamén a propia Elena López. Así, na categoría de fachadas de vivendas, Vanessa Rivera facíase co primeiro lugar, dotado con 350 euros, seguida a decoración de Mari Carmen Martínez e Mariluz Fernández, que se levaron 250 e 150 euros respectivamente. Na modalidade de xardíns, Mariluz Barrio lograba un premio de 250 euros. E na de fachadas e xardíns, Carlos Corral volvía a revalidar premio con 500 euros, seguido de María Jesús Gregorio, que se fixo con 300 euros. Na categoría de fiestras e balcóns de edificios, Cristina Rodríguez lograba a primeira posición, seguida de María Blanco e Iria Bellas. Mentres que na modalidade de portais, o xurado escollía as propostas de Lara Corral e María Cendán como as mellores do concurso, facéndose con cheques de 150 e 100 euros respectivamente. Na modalidade de portas, Juan Esteban Hurtado lograba un premio de 100 euros, o que se sumaron 3 accésits tamén de 100 euros para Cecilia García, Natalia Corral e Sandra Alonso. Un ano máis, tamén se decidía recoñecer a labor decorativa de asociacións e clubes, neste caso cun premio de 300 euros para a Xanela e un segundo galardón dotado con 200 euros que recaía na proposta decorativa das Panais. E temos que falar agora de industria porque o sindicato CIGA convocaba para a pasada fin de semana unha movilización no Concello das Pontes.
Máis dun cento de veciños e veciñas das Pontes saíron o pasado domingo á rúa para sumarse á manifestación convocada dende a CIGA coa fin de reclamar unha política de reindustrialización xusta para as Pontes ante o peche da central térmica de Endesa. Os participantes percorreron varias das rúas do centro urbano con saída dende a Praza da Capela do Carme para reclamar medidas urxentes e efectivas que permitan recuperar o tecido económico da comarca, cunha comitiva que estivo encabezada polo secretario xeral da CIGA, Paulo Carril, e o seu homólogo na comarca, Manel Grandal. Precisamente ao remate da protesta, Carril explicou que as Pontes está a sufrir unha reconversión industrial que dista moito dunha transición xusta e exixiu solucións urxentes para recuperar o tecido económico da comarca. Na súa intervención, Carril tamén acusou a Endesa de comezar o desmantelamento da central, deixando tras de si despedimentos e sen asumir ningún tipo de responsabilidade social ou territorial. Tamén interviron Celtia Gato e Xinio Adega en representación de CIGA As Pontes, que afirmaron que a veciñanza pontesa está farta de promesas e que o mesmo que está a pasar coa térmica vai pasar co ciclo combinado de gas denantes de 2040, data límite posta pola propia eléctrica para deixar o negocio gasístico. E seguimos falando de premios porque a Asociación de Estudos Históricos, UME, daba a coñecer os galardoados dos seus premios anuais de investigación. A Asociación de Estudos Históricos UME vende facer público o fallo da novena edición dos premios de investigación que cada ano celebra esta entidade local. Nesta convocatoria, o xurado decantouse polo estudo Os lindes parroquiais do Concello das Pontes, segundo o catastro de Ensenada de 1752, presentado polos enxeñeiros Iago Isasi Freire e David Pereira Meizoso, que se fixeron cun premio de 2.000 euros. A proposta analiza a organización territorial do século XVIII a traverso do catastro de Ensenada, ofrecendo unha perspectiva histórica da evolución das parroquias do Concello das Pontes ata a actualidade. Ademais, recolle unha extensa microtoponimia e tradición oral, elementos en risco de desaparición, dous aspectos moi valorados neste caso polo xurado do premio, que tamén no seu fallo subliñaba a metodoloxía empregada, a amplitude e o regar das fontes documentais utilizadas e o minucioso traballo de campo. Como segundo clasificado, o xurado do certame escollía Rabuñan as voces, presentado por Cristina Souto Pita, sobre a posmemoria na arte contemporánea e no que se abordan os traumas vencellados o crime das Barosas. Finalmente, otorgouse un accésit de 200 euros ao traballo Un pueblo alrededor de unha plaza, historia e evolución de la plaza del Hospital de As Pontes e su entorno, de Javier Barcón, en a que se analiza a evolución urbanística deste espazo. Estes 3 traballos van ser incluídos na nova publicación da revista histórica UME, que verá a luz nos vindeiros meses e daránse a coñecer nun acto público no que tamén se lles fará entrega aos galardoados de cada seu premio. Cambiamos agora de asunto para falar de actividades culturais no noso concello e é que este pasado xoves celebrábase unha nova xornada dos xa habituais Xoves na Biblio. Por segunda semana consecutiva, a música volvía a ser a protagonista dos Xoves na Biblio. Nesta ocasión chegaba a formación charlatana co seu Barquiño de Pau, un espectáculo para maiores de 3 anos que volvía a ser todo un acerto para chegar ao público máis novo o mundo da literatura e dos contos. É que o Barquiño de Pau aunou música, poesía, debuxo e teatro dos xetos coa fin de chegar ás crianzas dende instrumentos tan pouco comuns como a mandola portuguesa, o dici chinés ou o propio corpo, ata texturas que descubrir como o papel de estraza ou as esponxas para simular o mundo mariño. Un espectáculo para ver, oír e sentir que fixo as delicias dos pequenos e pequenas que se deron cita onte na Casa do Peso. Barquinho de pau, barquinho de pau. Go, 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 mojando, go, mojando, go. Mar, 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 go polo mar, van a dejar. Pau, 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 barquinho de pau, barquinho de pau. Go, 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 mojando, go, mojando, go. Mar, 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 go polo mar, van a dejar. Pau, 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 barquinho de pau, barquinho de pau. Go, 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 mojando, go, mojando, go. Mar, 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 go polo mar, van a dejar. Xa a vindeira semana, para pechar xaneiro, os Xoves na Biblio contarán con Alba Farto, toda unha experta en caligrafía que vai impartir un taller de lettering dirixido a maiores de 6 anos. A convocatoria, que se vai desenvolver na sala infantil da propia biblioteca, arrincará ás 6 da tarde con entrada libre ata completar aforo.
En canto á actualidade dos vindeiros días, temos unha cita esta fin de semana, como é habitual xa por estas datas, coas festas de Pontoibo. Poucas horas quedan xa para que Pontoibo inaugure a tempada de festas de barrio e parroquias da nosa vila. É que esta fin de semana toca volver desfrutar coa homenaxe a San Vicente da man de 2 días de actividades musicais e litúrxicas que de seguro volverán ser todo un éxito de participación. De feito, o cartel deseñado para estes festexos é do máis atractivo e interesante, con grandes formacións musicais para amenizar as sesións vermú e as verbenas nocturnas, misas e procesións en honra ao patrón e, por suposto, a tradicional poxa de produtos do campo. A programación arrincará mañá a 1 da tarde coa misa na capela do barrio, a que seguirá a sesión vermú a cargo do grupo Calima 3.0 e que repetirá a noite na verbena que arrincará ás 10 e na que tamén vai actuar o grupo Ritmo. O domingo retomaránse os festexos cunha nova celebración litúrxica ás 12 e na que, como é tradicional, tamén se vai incluir unha pequena procesión co patrón e os seus fregueses polos arredores da propia capela de San Vicente. Posteriormente arrincará a tradicional poxa de produtos agrícolas para continuar coa sesión vermú que estará protagonizada pola Orquestra Fuego e que contará co menú incluído, xa que se vai servir paella entre os asistentes para repoñer forzas e seguir a bailar durante toda a tarde. Como sempre, non haberá medo ás posibles chuvias e que un ano máis o campo da festa contará cunha carpa para sortear as inclemencias meteorolóxicas que se poidan presentar durante a fin de semana. E dentro das propostas culturais por parte do Concello das Pontes non poden perder o concerto do vindeiro venres día 31 da portuguesa Lina. Falar de música portuguesa e falar de fado, dun son ategado de tristura e da morriña que marca a canción por excelencia do país veciño. Un estilo que é a máxima expresión da alma e do sentir e que poderemos desfrutar en tan só 7 días, sen sair das Pontes e nun espazo tan emblemático como é o Auditorio Municipal Alobi. Sobre as súas táboas poderemos desfrutar de Lina, unha das voces revelación da música portuguesa que chega a nosa vila co seu último traballo, Fado Camões. Unha homenaxe ao gran poeta Luís de Camões, todo un referente da literatura do país veciño. Trátase do cuarto traballo de estudo da multipremiada artista portuguesa que sobre o escenario pontés presentará unha colección de letras propias mesturadas con versos do propio Camões e sons tradicionais do xénero como a guitarra portuguesa, con instrumentos máis modernos e incluso con sons árabes e africanos. Todas me entristecem, todas são salgadas, porém as choradas doces me parecem. Todas me entristecem, todas são salgadas, porém as choradas doces me parecem. As águas que vão me fazem chorar, se elas são do mar, estas da mar são. Correi doces águas que se em vós me elevo, não doem as mágoas que no peito levo. Correi doces águas que se em vós me elevo, não doem as mágoas que no peito levo. Não doem as mágoas que no peito levo. Não doem as mágoas que no peito levo. As entradas para este espectáculo, programado para as 8:30 da tarde, xa están á venda na web www.aspontes.sacatoentrada.es e tamén na propia billeteira do Alobi unha hora antes do concerto. E como xa é habitual, antes de despedirnos, facemos un repaso da carteleira desta fin de semana na Casa do Peso. ¡Vamos allá! ¡A liarla! O regreso dunha personaxe de videoxogos mítica dos anos 90 ou un drama con Richard Gere como principal protagonista son as dúas opcións que para esta fin de semana temos na sala de proxeccións da Casa do Peso. Dúas interesantes propostas que de seguro van lograr ateigar de público de todas as idades as 5 proxeccións que entre mañá e o domingo teremos en carteleira. Así, para o público infantil, mañá e domingo ás 5 proxectarase Sonic 3, unha nova aventura do ourizo cacho de cor azul dos videoxogos e que nesta ocasión terase que enfrontar a Shadow, outro ourizo neste caso creado polo propio goberno norteamericano, pero con intencións pouco pacíficas. ¿Últimas palabras? ¡Uy! ¡Qué canica mágica más guapa! ¡Me muero de miedo!
Al final sí que daba miedo. ¡Trucazo! Tom, Maddie, necesitamos ayuda con una super... ¿Naked, te importa? Oh, perdón. Tom, Maddie, necesitamos ayuda con una super peligrosa y secreta misión. Nos apuntamos. ¿Estáis preparados? Nacimos preparados. Venga, chicos, a ver si me cogéis. Vamos, abuelito, tenemos villanerías que cometer. Con el poder de Shadow, podemos dominar a la humanidad. Cuando terminemos, no quedará nada que dominar. ¡Qué siniestro! Que alguien avise a los de Google Maps. Así es la vida, hay decisiones cruciales. Si eliges con el corazón, elegirás bien en lo importante. De erizo a erizo, ¿quién te hace las mechas? Cuanto más hablas, más fuerte quiero pegarte. ¡Esto se acaba ahora! El destino nos espera. En una cosa tenías razón. Esto se acaba ahora. E xa para as sesións adultas chegan Richard Gere e Uma Thurman baixo a dirección de Paul Schrader da man de O Canadá, un filme no que Gere encarna un afamado documentalista canadiense que decide conceder a súa última entrevista a un exalumno, en a que contará diferentes acontecementos da súa vida dos que nin a súa muller era consciente. Estoy aquí, Leo. Quiero contarlo todo para que conste. Yo ya me lo sé casi todo. Tú no sabes nada. Vale, empecemos. Luces, por favor. Leonard 5, 22 de diciembre de 2023. La historia comienza el 30 de marzo de 1968 en Richmond, Virginia. Lo oigo. ¿O la oyes? Será una niña. Ben me ha dicho que mañana te vas al norte. Iba camino de decidir mi futuro. Nunca volví a Virginia. Conocí a Amy en un bar en San Petersburgo. Y conocí a Amanda. Con 22 años. Ya me había casado, era padre de un niño y me había divorciado. Había arruinado toda mi vida. Estoy esperando a que todo acabe encajando. Está mezclando las cosas, fantasías, recuerdos, historias de otras personas. Habláis de mí como si no estuviera en la habitación. ¡Os estoy oyendo! Vamos, continuemos. ¿Podemos seguir? Estás confuso. Aléjate de mí. O Canadá proxectarase mañá ás 7:30 e 10 da noite e contará tamén cun pase o domingo ás 7:30 da tarde. Como sempre, as entradas xa están á venda na web www.aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billetera da Casa do Peso media hora antes de cada unha das proxeccións. Ben, pois isto foi todo pola nosa parte. Ata aquí o que deu de si a actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Nos marchamos xa, pero lembren que volvemos o vindeiro venres contra as 9:30 da noite. Pero se queren seguir informados poden visitar a páxina web vive.aspontes.org ou consultar as diferentes redes sociais do Concello. Tamén poden escoitar de luns a venres contra a 1:30 da tarde o espazo informativo da Radio Municipal As Pontes hoxe no 107.5 da FM. Tamén poden escoitar toda a programación da Radio Municipal nas diferentes plataformas de podcasting ou poden tamén suscribirse á nosa canle de YouTube RTV As Pontes. E nos despedímonos cunhas imaxes do noso veciño Borja Silva, que esta noite participa unha vez máis no programa da Televisión de Galicia Luar no apartado de recantos. Canle pública de todos nós que perdía esta semana a un dos seus grandes referentes, Xosé Manuel Piñeiro. Bécame moito, como se fose esta noite a última vez. Bécame moito,
Bícame moito, como se fose esta noite a última vez. Bícame, bícame moito, que teño medo a perderte, perderte meu ben. Quero que esteas moi preto, ver menos teus ollos, que estés canda min. Pensa que quizais ben pronto eu xa estarei lonxe, moi lonxe de aquí. Bícame, bícame moito, como se fose esta noite a última vez. Bícame, bícame moito, que teño medo a perderte, perderte meu